Outros usos do posesivo. Pertenza exclusiva ou calidade específica. Teñen este significado as formas de meu, de teu, de seu, de noso, de voso, sempre en masculino singular. María xa ten coche de seu, que llo regalaron seus pais por rematar a carreira. Significa que é propiedade dela. Non llo tomes a mal, Luís é bromista de seu, e así por natureza. Posesivo distributivo. É a contracción entre cada e os posesivos de terceira persoa, cadan seu, cadan seus, cadan súa, cadan súas. Emprégase cando se queren distribuir de maneira equitativa varios obxetos entre varias persoas. O posesivo distributivo acompaña sempre a cousa que se distribúe. Regaleilles cadan súa entrada ás miñas sobriñas. Regaleille unha entrada a cada nena. Outros significados. O meu, o teu, o seu. O que a un lle gusta, o que se lle dá ben, os asuntos propios. O meu non son as matemáticas, el sempre anda ao seu. Os meus, os teus, os seus. A súa familia, os que son coma el. Cada un ten que estar cos seus. Meu, úsase como vocativo como sinónimo de amigo. Mira, meu, eu paso de ir. O meu, o teu, o noso, o voso, o seu. Úsanse con valor ponderativo para indicar moita cantidade. Este ano leva chovido o seu. As túas, as súas, as nosas. Emprégase co significado de falcatruada. Xa está Xurxo a facer das súas. Tanto os posesivos como os demostrativos son palabras de moita rendibilidade na lingua. Os demostrativos servenche, por exemplo, para relacionar partes dun texto. Por exemplo, isto que acabo de dicir, isto é. E os posesivos tamén os vas empregar en expresións como segundo a miña opinión, no meu parecer,